Esta mañá foi presentado na Casa Consistorial Ribeirense a 19ª edición do Torneo Internacional de Taekwondo, organizado polo Club Natural Sport, e que terá lugar os días 11, 12 e 13 de outubro. O campeonato terá ademais un carácter solidario, xa que todo o recadado na primeira xornada irá destinado íntegramente á Asociación Española de Loita contra o Cancro. Como cada ano intentamos sempre facer cambios nel. Este ano pois cambiamos o formato e imos a dedicarnos a facer só 2 xornadas de combate. Serán o sábado 12 e o domingo 13 de outubro a partir das 9 da mañán. E para ir quentando motores e chamar máis a expectación da xente, o venres 11 faremos unha velaria solidaria onde contaremos como novedade en España dun pequeno campeonato de trekking que se basa en facer rompimientos acrobáticos en altura e en longitud. Tamén habrá un duelo de exhibicións onde contaremos cos 4 mellores equipos de España. Para finalizar a velada, pois teremos o que xa se está vendo que ten bastante expectación, pois un torneo de TK5. Un xesto este que tamén agradecen dende a Xunta Local de Ribeira. Para a Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro de Ribeira é unha honra que o Club Natural Sport se acordase de nós para poder colaborar con eles na organización deste evento e ser os beneficiarios de todo o recaudado durante o día 11. Na cita tomarán parte preto duns 500 taekwondistas chegados dende diferentes clubs de toda Galicia, así como tamén de ámbito nacional e mesmo internacional, coa presenza de clubs portugueses. O Cidade de Ribeira é un campeonato que ten moitos anos de antigüedade como un referente a nivel autonómico e nacional. Por elo, agora, co novo formato que hai implantado desde fai 2 anos, é un campeonato ranqueable a nivel autonómico, que quere dicir que todos os deportistas con nivel de Galicia que queran representar a comunidade autónoma nos próximos vindeiros campeonatos de España, pois teñen que estar neste evento. Dende o Concello, entidade colaboradora co torneo, fan un chamamento a acudir esa fin de semana a Fieiteira para presenciar un acontecemento deportivo do máis alto nivel.